Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Xa saben que estamos a falar cos nosos representantes políticos, cos membros da corporación, e hoxe imos analizar os asuntos que teñen que ver coa nosa cidade co voceiro do PSOE. Acompáñanos Paco Reyes. Paco, benvido, moi boas. Moitas grazas, moi boa, Silvia. Pois imos comezar con ese asunto que nos leva copando a información nos últimos días tras ese desaloxo que se producía nese edificio da Rúa Algalia de Arriba, o desaloxo do colectivo Escarnio e Maldicer, que ocupaban un inmoble ilegalmente, por orde judicial foron desaloxados, logo producíronse, como xa todo o mundo saberá, varias protestas na cidade, tamén moitas opinións políticas, e xerouse un clima, podemos decir, un tanto estrano, non? O pasado sábado producíase unha nova manifestación, volveu a haber escenas de tensión, podemos dicir, entre a policía e os participantes nesa manifestación. Eu quería preguntarlle a vostede como valora agora mesmo a situación. Por exemplo, onte Rubén Celo, o voceiro do BNG, dicía que había que chegar xa a un punto de inflexión e reconducir un pouco todo este panorama que se está creando. Vostede que opinión lle merece agora mesmo todo este clima, como dicíamos? Pois eu penso que non é que teñamos que volver a un punto de retorno, sino que nunca deberíamos ter chegado onde se chegou. O primeiro que hai que decir é que eu personalmente non entendo que exista ninguna manifestación cultural que teña que estar forzosamente vencellada a un movimento de ocupa e a ocupación, sexa dun espazo privado, sexa dun espazo público. Eu entendo que incluso pois, aqueles movimentos culturais que os propios promotores dese proxecto cultural entenden ou se denominan a sí mesmos como cultura alternativa, pois existe claramente a posibilidade dunha solución dentro do que é o marco do ordenamento xurídico. Eso, existen multitude de exemplos en Europa, existen exemplos tamén aquí en España, que se resolven pois, perfectísimamente ben ofertando un contenedor cultural para o desenvolvemento desa actividade, contenedor pois, que sexa neste caso propiedade do Concello, ou ben chegar por parte do Concello a un acordo, neste caso co edificio de Algalia, se les entendían que ese ten que ser o lugar emblemático para desenvolver este proxecto cultural de Escarnio e Maldicer, pois chegar a un acordo cos propietarios e ben pagar un aluguer ou comprar o edificio, non? Claro, según a proposta que fixera neste caso o Goberno de Compostela Aberta, que pusera en riba da mesa, pois nos valoraríamos se ese diñeiro estaba mellor empregado nesa proposta ou mellor pois en gasto social ou en investimentos para políticas activas de emprego. Pero iso xa sería un debate posterior. Por lo tanto, eu o que penso primeiro é que neste sentido, obviamente o que hai é un desaloxo, porque existe efectivamente unha orden judicial, nos entendemos que, insisto, non se xustifica ningún proxecto cultural ca ilegitimidade da ocupación dun ben inmoble, sexa este privado ou sexa este público, e que, dende logo, Compostela Aberta tivo 2 anos de tempo dende que tomou posesión do goberno e que coñecía perfectamente a situación deste grupo e a ocupación legal, porque é unha ocupación legal que ven de 2014, pois para facerlle esa oferta dun contenedor cultural, mesmo, por exemplo, a Casa da Xuventude, ou ter resolto o problema de outra maneira, non? Teño que decir tamén que as declaracións que fixeron naqueles días, foi un martes, non? Un martes da semana pasada, cando se produce o desaloxo, pois as declaracións que fixeron naqueles primeiros días, tanto o alcalde como concelleiros, o concelleiro de Seguridade Cidadá, o concelleiro de Espazos Urbáns, pois a verdade é que foron, dende o meu punto de vista, claramente desafortunadas e inoportunas, moi claramente. O seguinte que hai que decir é que a violencia nunca vai resolver ningún tipo de problema. A violencia vai xerar problemas, e problemas moi graves. Obviamente, nós partimos dun feito, primeiro, a diversidade cultural, que como Partido Socialista sempre defendimos, e segundo, o dereito á liberdade de expresión. O que pasa é que esa liberdade de expresión, que obviamente está recollida na Constitución, no noso ordenamento xurídico, e polo tanto que pode claramente desenvolverse a través de manifestacións ou a través de concentracións, o que require é ese mesmo ordenamento xurídico que defende ese dereito de expresión, ese dereito de manifestación e de reunión, obviamente tamén hai que cumplirlo.
ese ordenamento xurídico. Vivimos nun estado de dereito e, polo tanto, entre outras cousas, o que hai que facer é comunicar que vas reunirte, que vas facer unha manifestación ao delegado do goberno. Por lo tanto, o primeiro é iso. Cumpramos todas as reglas dun sistema que está defendendo os nosos dereitos e as nosas liberdades, pero nos cumpramos tamén con ese sistema e con ese estado de dereito. Con respecto a cuestións que aconteceron, como si a actuación da policía foi desproporcionado ou non, mire, eu teño moi claro, non estive na manifestación, nin coñezo ningún dos informes policiais posteriores, as dúas, tanto a do martes como despois a do sábado pasado, pero o certo é que temos que partir dunha cuestión que a policía é autoridade pública. Como a policía é autoridade pública, teñen claramente o principio de recoñecemento de veracidade. Eles teñen a capacidade de que nos asumamos que o que eles están a decir é a verdade. E é alguén que vai ter que demostrar que iso non é certo. Por lo tanto, se alguén verdadeiramente pensa que a actuación da policía foi desproporcionada, o que ten que facer é presentar probas concluíntes, non solamente é que eu pasaba por aí, é que a mí me dixo alguén, non, probas concluíntes de que houbo unha actuación policial fora do que son os protocolos para eses casos, por lo tanto, ademais, presentar a denuncia correspondente no xulgado e se abrirá, obviamente, un proceso de investigación. Pero se non é así, o que non se pode decir, pois iso, que a policía actuou cunha capacidade desproporcionada. O que tamén quero decir, do mesmo xeito que dixen con respecto a Compostela Aberta, que fixeron unhas declaracións desafortunadas e inoportunas. Teño que decir que toda a semana pasada, que a dedicou particularmente o Partido Popular a falar dunha manifestación que non se sabía se ia a celebrar ou non, pero que estiveron falando diso en todos os medios de comunicación onde puderon eles acudir, pois o certo é que prácticamente casi será un auténtico efecto chamada. Entón eu non vou dicir que o Partido Popular lle botar a gasolina ao lume, pero sí que xugou con lume. Por lo tanto, mira, eu penso que as institucións é onde se teñen que debater os problemas, e particularmente os problemas políticos, e precisamente o que fixemos no noso Estado de Dereito foi coller os enfrentamentos na rúa e os levamos ás institucións, onde están os representantes da cidadanía, para debatir nas institucións. E, polo tanto, que non se pode facer nin por parte dos uns nin por parte dos outros é precisamente desplazar ese debate que se ten que dar nas institucións a enfrentamentos na rúa. Ben, o certo que se deron dúas situacións, por un lado, tamén se ten criticado esas declaracións do goberno, como vostede dicía, e as califica de desafortunadas, e por outro lado tamén esas outras críticas á actuación do PP. É un pouco... Aí no medio están o PSOE, está o BNG, que apoia quizáis un pouco máis as opinións de Compostela Aberta. O certo é que a policía, un dos sindicatos da policía, está pensando se denunciar ao alcalde por esas opinións. O alcalde esta mesma mañá dicíanos que non estaba preocupado, que ele expresárase libremente e que non tiña medo de algunha maneira do que puidera pasar. Vostede cree que con respecto a policía se equivocou o goberno, concretamente coas declaracións que fixeron pola actuación policial? Xa dixen antes, as califiquei de desafortunadas e de inoportunas. Eu entendo que as declaracións tanto do alcalde como dos dous concelleiros aos que me referín, porque ademais escoitei personalmente esas declaracións, non son as declaracións duns representantes da cidadanía que están nas institucións e ademais con responsabilidade de goberno. Eso para mí é claro. Insisto con respecto á policía, eles teñen por ser autoridade pública a presunción de veracidade e, polo tanto, se alguén entende que houbo unha actuación desproporcionada, o que ten que facer é presentar probas concluíntes desa actuación desproporcionada. Se non é así, obviamente, o que hai que facer é un recoñecemento aos corpos e forzas de seguridade do Estado por un motivo moi sinxelo, é dicir, ese Estado de Dereito do que todos disfrutamos, e que ademais non foi sinxelo acadalo, porque lembremos que ese Estado de Dereito, con ese recoñecemento das liberdades de expresión, de manifestación, de reunión, se acadaron despois de 40 anos dunha dictadura durísima, pois quen está a defender
ese Estado de Dereito é precisamente, entre outros, os corpos e as forzas de seguridade do Estado, non? Como alguén dixo, simplificando un pouco, non, o que é o papel dos corpos e forzas de seguridade do Estado, eles están para defender aqueles que non se poden defender a sí mesmos. Ben, pois imos seguir avanzando de temas porque senón teríamos moito que falar deste asunto, xa temos conversado moito sobre a situación. O seguinte tema que eu quería tratar con vostede é a depuradora, porque o Goberno Central vende a anunciar un novo retraso na firma dese convenio para construir a nova depuradora de Santiago, un atraso que ven a ser bastante perxudicial porque o tempo apremia e habería posibilidade de que se perdan os fondos europeos para construir esta infraestructura. Por lo tanto, vostede como recibiu un pouco este anuncio? Pois con unha grandísima preocupación, porque o certo é que todo o que está a acontecer ca edar de Santiago é un auténtico despropósito. O primeiro que hai que decir, ou hai que lembrar, é que Santiago de Compostela, precisamente por non ter neste momento unha infraestructura de depuración de augas adecuada, pois estamos convertindo o río Sar nun dos máis contaminados de toda Galicia e, ademais, a través dese río Sar estamos a contaminar a ría de Vilagarcía. Esa é unha realidade. E, ademais, outra realidade vencellado a isto é que temos unha espada de Damocles dunha multa que vai caer sobre o Estado, pero, lóxicamente, vai repercutir directa ou indirectamente sobre a cidade, precisamente por incumprimento da directiva comunitaria con respecto á depuración das augas. Por lo tanto, temos un moi serio problema dende o punto de vista ambiental e o que pasa é que non acabamos de dar solución a esa nova depuradora que se ten que instalar e poñer en funcionamento. Hai que decir aquí que existía un estudo de impacto ambiental no seu momento, que ademais pasou por 3 tribunais diferentes que avalaron ese estudo de impacto ambiental. O último, cuarta vez, no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, pois non foi así, pero, mentres tanto, o que hubo foi unha paralización da construción dunha depuradora na ubicación da actual, que é na Silvouta. Iso foi unha promesa electoral do Partido Popular, eu ao respecto non a comparto, desde logo, pero eu entendo que o que se tería que ter feito era avaliar que tipo de tecnoloxía podería permitir manter ali unha depuradora de maneira que non molestar os veciños, que non houbera cheiros, que non houbera toda unha serie de molestias que obviamente sí que existen ca actual depuradora, non? E unha depuradora, estou pensando, por exemplo, como a de Ourense, que compacte, que efectivamente non ten cheiro de ningún tipo, a tecnoloxía moitísimo máis avanzada e, polo tanto, que pode depurar moitísimo mellor que o que está facendo a actual, que é unha depuradora, pois, a tecnoloxía é do 78, ou do 79. Ben, o Partido Popular toma a decisión de que vai ser no Souto, se fai un novo estudo de impacto ambiental, se perden os fondos comunitarios que tiñamos ata o 2014 e, de maneira excepcional, se permite que se podrán ter fondos comunitarios para financiar a nova depuradora si esta depuradora comenzan as obras antes do 21. Si non é así, perderemos definitivamente, sen ningún tipo de prórroga, os fondos comunitarios. Estamos falando, pois, de uns 40 algo millóns de euros que ten que dar eses fondos comunitarios, que se non nos a conseguimos dos fondos FEDER, os imos ter que pagar todos os compostelans e as compostelas do noso peto. Ese é o problema, a través das tasas na auga, que vai subir moitísimo. Ben, o resultado é que a día de hoxe non é que non estea firmado un convenio, Silvia, é que non coñecemos cal é o proxecto para a construcción da depuradora. Non sabemos nin eso. Iso, mira, o Partido Socialista reclamou reiteradas veces, a partir do 2012, cal era o proxecto. Non sabemos que ese proxecto existe, por como un recoñecemento público da conselleira, neste caso de Medio Ambiente, da Xunta de Galicia, pero nunca amosou cal ese o proxecto. Alguén pode explicar como é posible que un dos asinantes do convenio, que vai ter que selo, que é o Concello de Santiago, non ten o proxecto? Por lo tanto, eu penso que levamos un retraso moi considerable, temos o grave problema de que estamos contaminando, o grave problema dunha multa da Unión Europea e o gravísimo problema de que imos perder os fondos comunitarios, que xa perdimos unha vez. Por lo tanto, non é aquelo de que vai vir o lobo, non, é que xa os perdimos unha vez e levamos o camiño de perder os outros. Insisto, a mí o que máis me preocupa non é que a estas alturas non estea firmado o convenio, que tamén me preocupa. O que máis me preocupa é que ni tan sequera se coñece como é o proxecto para a construción da nova depuradora.
O que sí sabemos é que o goberno local ten mantido diversas reunións en Madrid co Ministerio de Fomento sobre estas infraestructuras principais para a cidade. Falamos da depuradora, falamos da intermodal. Por que cree vostede que hai tantos retrasos, que non se avanza nestas infraestructuras? Porque é certo que o goberno pois tampouco ven insatisfeito, non, desas reunións. Entón non sei vostede como cree que son esas xestións por parte do goberno local, ou cal é un pouco o peso que poida ter o goberno local para que isto saia por adiante. Bueno, penso que é evidente para todos os santiagueses que unha das asignaturas pendentes máis importantes para o goberno de Compostela verte precisamente as relacións institucionais. É unha evidencia. Eles sempre están insatisfeitos ou relativamente satisfeitos das reunións que teñen cos directores xerais ou cos ministros. Pero o certo é que hai esta rotonda de Conxo, hai esta intermodal, que xa non vai ser un intermodal, un intercambiador simplemente, aí está o tema de Dar, aí está o tema das conexións da P9 e a Nacional 550 co aeroporto de Lavacolla. É dicir, o certo é que, dende o punto de vista do que son relacións institucionais para acadar eses investimentos estratégicos para Santiago de Compostela, o resultado de momento está a ser cero. Pois para rematar, Paco, onte era martes 13, pero aparte de que fora un día sinalado para os supersticiosos, pois tamén se cumprían 2 anos desa toma de posesión do goberno de Compostela Aberta no Concello de Santiago. Producíase o 13 de xuño do 2015 ese acto de investidura, así que, aínda que xa fixemos bastantes balances días antes por mor de que se cumprían 2 anos das eleccións, sí quería puntualizar un pouco agora, sí que estamos verdadeiramente no Ecuador dese mandato. Quedan 2 anos por diante de legislatura, así que pregúntolle un pouco que expectativas ten o PSOE para estes 2 anos que quedan, ata que haxa novas eleccións. Pois nos o que esperamos é que despois de perder 4 anos cos gobernos do Partido Popular, estes 2 primeiros anos do goberno de Compostela Aberta, polo tanto, despois de perder os últimos 6 anos para Santiago de Compostela por unha falta de modelo, unha falta de xestión, o que esperamos é non perder os 2 anos que veñen. Os problemas que hai, clarísimamente, investimentos estratégicos para esta cidade, un plan de emprego que funciona de verdade, 9.100 persoas, segundo a última enquisa de poboación activa, que buscan un emprego na nosa cidade e que non o atopan. Os xóvenes, entre 25 e 40 anos, marchando da cidade cada vez a taxa de afiliación á Seguridade Social nesas cidades é menor porque non atopan futuro nesta cidade e marchan dela. Por lo tanto, a búsqueda de emprego, promoción económica que permita a xeración dese emprego e unha política social que de verdade atenda como ten que facer esas 18.000 persoas que temos en Santiago de Compostela, silentes, que parece que non se ven, pero que están en risco de exclusión social, das que 4.000 son persoas en situación de extrema pobreza. Por lo tanto, eu espero abordar eses graves problemas que ten Santiago e poder enfocar a cidade cara ao futuro. Hai tempo o alcalde si anunciara que quizáis houbera unha remodelación no goberno, nos distintos departamentos, non cambio de persoas e non o mellor unha asunción de áreas un pouco diferente. Esta mesma mañá confirmábanos que esperan facer efectivos eses cambios quizáis na semana que ven, iso é o que agardan, a ver se pode facer antes de que remate o mes de xuño, era o que nos contaba Martiño Noriega. Vostede cree que é necesario unha reestructuración de áreas, de departamentos? Mira, 2 cousas che comentaría. Primeiro, eu penso que é imprescindible, e ademais non o digo eu, é que o di unha xuíza. O auto que declarou o arquivo das dilixencias e, por lo tanto, de investigación de Jorge Duarte sobre todo o tema dos presuntos, dos supostos, non tratos de favor, que ao final se veu que non había indicios ao respecto, pero sí, que ao mesmo tempo que decía que non había indicios nese sentido con respecto a Jorge, pero sí que facía unha crítica durísima da xestión deste concelleiro con respecto á unidade e oficina precisamente de urbanismo que leva todo o tema das sancións urbanísticas. Por lo tanto, iso é algo que hai que ter en conta. Unha xueza fixo unha valoración moi negativa da xestión que este concelleiro leva adiante cas súas competencias. Iso é o primeiro. O segundo, imos ter en conta unha cousa, das veces na selección, ti ademais coñeces moitísimo deportes, das veces na selección se cambian moitos xogadores, pero das veces o problema pode estar no seleccionador.
Bueno, o adestrador sempre leva as culpas, non? No fútbol. O adestrador ten unha responsabilidade. Se vas cambiando os xogadores e se vas cambiando que quen xogaba de extremo agora xobe de medio centro e que non agora xobe de lateral, pero as cousas non avanzan, pois ao mellor haberá que pedirlle explicacións ao adestrador, non? Bueno, pois entón as súas explicacións van directamente para Martiño Noriega, non? Que neste É o caso responsable. sería o... É o responsable. Bueno, pois imos ver se finalmente se dan eses cambios no goberno, estaremos atentos. Paco, como sempre, moitísimas grazas por acompañarnos aquí no Preguntoiro. Pois moitas grazas a vos como sempre, Silvia. E a vostedes tamén graciñas por acompañarnos. Volveremos mañá con máis entrevistas.